Costas e Concello de Vilagarcía analizaron durante unha reunión mantida onte en Madrid as fórmulas para acabar co constante gasto en reparacións do paseo marítimo de Vilagarcía a Carril, unha infraestructura creada nos anos 90. As obras desta reforma integral poderían comezar este mesmo ano, tal e como transmitiron desde a Subdirección Xeral de Protección de Costas. Ambas entidades entenden que despois de case 30 anos é mellor realizar un investimento forte dunha soa vez que estar ano tras ano destinando importantes cantidades de diñeiro ao mantemento do solado. Esta mesma mañá, a xefa provincial de Costas, Cristina de Paz Cubera, confirmáballe ao alcalde Alberto Varela que o departamento asumira a actuación que prevese que comece tralo verán. O material escollido pois ao mellor non foi o máis idóneo para o tránsito que ten ese paseo como se viu ao longo do tempo. O ano pasado se gastaron moitos cartos tanto por Costas como por parte do Concello en repoñer as losetas que se iban deteriorando, pero o resultado é que ese paseo pois volve a estar en unhas condicións que non son as axeitadas. Probablemente a semana que ven xa Costas teña o presuposto e a idea é comenzar as obras en canto remate o verán. Sería unha reforma de todo o paseo, a reforma integral de todo o paseo. A reforma integral podería incluir a ampliación do carril bici que agora se ve interrompido ao comezo das vivendas á altura da Praia da Concha, así como pasalo á banda do Areal, algo para o que é necesario promover un expediente de concesión administrativa e desafección da zona afectada. Xa se lle solicitará esta mesma semana a Costas, na que sí que nos van a autorizar porque o verón, pero ten que partir do propio Concello, se lle solicitará esa concesión e despois intentaremos que se faga a vez, senón pois unha vez que en canto teñamos esa concesión administrativa se afrontará ese carril bici. Igualmente, Costas e Concello seguirán analizando as posibles solucións á continuidade do paseo desde Vilagarcía ata Vilaxoán. Sí que é certo que fai anos había un proxecto do propio Ministerio no que se trataba de volar a través do mar para chegar a ese paseo. Hoxe por hoxe eso non é viable, a propia Lei de Costas non o autoriza, pero sí que se están pensando solucións alternativas que quedamos de presentarlle a Costas de algún tipo de regulación, pois semafórica, ou ver como podemos arranxalo para que sexa unha realidade, que calquera pode ir de Carril a Vilaxoán. Unhas alternativas que serán analizadas pola Subdirección Xeral de Costas e que en todo caso serían consensuadas cos veciños.